Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Titorial do xogo de mesa O Espello. Era un día de néboa mesta, deses que case non deixan ver o noso propio corpo, cando un grupo de persoas que camiñaba pola fraga atopou algo moi brillante. Ao achegarse, viron unha dúcia de cobras protexendo o que parecía un espello. Pensaron que se estaba tamén protexido, debía ser moi valioso, e con moito cuidado lograron collelo. O que pasou despois é vos unha longa historia que vos agora poderedes experimentar. O xogo do espello está pensado para aprender a falar, a comunicar, a transmitirlle aos demais o que temos en mente e ao mesmo tempo aprendemos tamén a escoitar e a seguir as indicacións que os demais nos dan. Na montaxe inicial colócase a tea enganchada nos pauciños e cada persoa recibe un bloc de papel. Unha ponse dun lado e outra ponse do outro lado da tea, de maneira que non poidan ver o papel da persoa que teñen enfrente. Este é un xogo para dúas persoas. Ademais, cada quen recibe un lápiz e 3 cartas de acción que se colocan aí á espera de ser utilizadas. Finalmente, sácase unha carta a tema calquera, neste caso, o fondo do mar, e queda aí á vista durante toda a partida. Só se saca un tema por partida. O xogo consiste en ir facendo unha serie de debuxos coas indicacións que os participantes van ir dando, por quendas. Como non poden ver o debuxo que vai facer outra persoa e hai que intentar que sexan o máis parecidos posible, o importante neste xogo é explicar moi ben o que se quere facer. Por exemplo, se eu digo facemos un barco e non digo nada máis, cada barco será moi diferente. Pero se digo facemos un barco na esquina de abaixo da esquerda, pequeniño e con 3 velas, xa sabemos como é ese barco, sabemos onde vai colocado e sabemos que ten algún elemento especial, neste caso, esas 3 velas. Cando as dúas persoas pintaron o seu barco, toca a outra e dirá outra cousa que queira facer. Por exemplo, pois agora na vela do medio imos debuxar un gato co rabo para arriba. A idea é ir facendo unha serie de debuxos enchendo o papel de maneira que estean algo relacionados. O xogo remata cando se queira. Normalmente cando xa non queda sitio no papel. Logo están as cartas de acción. Estas cartas rompen un pouquiño o xogo e meten elementos especiais. Por exemplo, eu podo dicir, imos debuxar unha persoa bailando, pero debuxámola do revés, é dicir, patas para arriba. Gasto esta carta e debuxamos esa persoa coas pernas para arriba e a cabeza para baixo. Hai outras cartas, como por exemplo, debuxar estirado. Por exemplo, un coche estirado en horizontal sería un coche moi achaparradiño. Debuxar con sombra unha figura con outra similar, sen detalles, gris no chan. Chiscando o ollo esquerdo, chiscando o ollo dereito, só con figuras xeométricas, círculos, cadrados, triángulos, rombos, cos ollos pechados, pechamos os ollos e debuxamos sen ver. Un grande e outro pequeno, ao mellor temos que facer unha balea e ao lado unha igual, máis pequeniña. Ou coa man contraria a que usamos habitualmente, cambiando o lápiz de man. Unha vez que unha persoa gasta as súas 3 cartas de acción, colle outras 3. Pero non é obrigatorio usalas, só se se quere. O que sí é importante é que se empregue só unha carta por quenda. Ao final, o xogo non gaña nin perde ninguén. O bonito deste xogo é comparar os debuxos, ver que cada quen debuxa dunha maneira diferente, que os barcos son distintos, pero que seguiron as indicacións correctamente e identificanse os elementos, os tamaños, as posicións, e se hai algo que non está no lugar no que tiña que estar, xa nos damos conta de que tiñamos que ter dado mellor as indicacións. E así é como se xoga o xogo do espello.